Unha vez adxudicada a redacción dos proxectos, tanto de expropiación como construtivo, o Concello de Ribeira traballa agora para licitar próximamente a conexión das redes de abastecemento de auga e saneamento para dar servizo ao polígono. Xa temos adxudicado o que é a redacción do proxecto, tanto de expropiación como do propio proxecto construtivo, tamén co presidente da Xunta na última reunión que tuvemos, se avanzou sobre o que debe ser a licitación da conexión de 1,5 km do seu abastecimento de agua e saneamento. Paralelamente, estánse a desenvolver xuntanzas cos empresarios da localidade para determinar as necesidades de terreo de cara a organizar a distribución das parcelas. Tamén avanzamos na última xuntanza cos empresarios un pouco o que podía ser as necesidades de precisamente dos empresarios locales para buscar ubicaciones acordos ao que son as áreas onde se pode adosar, onde non, e facer un uso racional dos espacios que temos, non? A intención do Executivo é poder licitar as obras a principios de verán para que comecen a executarse neste mesmo ano.